Bueno, vamos rápido logo. Alcalde, primeira pregunta, datas dos órganos colexiados do mes de abril. Pois estamos tendo o pleno ordinario de marzo. O normal sería, como xa falamos en Comisión e Xunta de Voceiros, que o 2 de maio, unha vez que temos que ter o pleno das mesas, se tivera o ordinario de abril. Entonces, se nos poden informar das datas de Seguramente comisión, coincidirá co das mesas. co das mesas, para non andar con... para que nos informen canto antes de datas de Xunta de Voceiros e Comisión. Me parece que dixo Eugenio que era o 2. O 2, sí, xa o confirmou a secretaria. Por eso, aproveitar ese pleno para non facer dous, facer todo no mesmo. Saneamento de Bagarelas, algún avance? Siga a Diputación, ou chegou algo da Diputación? Non chegou nada, ou? Vale, a obra da Rúa Testeiro, as que fixo Sofía xa as vou saltar. Tosteira, permiso da DIF, estamos esperando. Sigue esperando o permiso da DIF, vale. O paso coñazo, porque estamos esperando e chegou nos hora fai pouco da Buenos Aires, que o pidiéramos fai 6 meses. Vale, o paso de peóns da Rúa Fernández Pousa? A ver, ahora arranxar, sabes que empezaron as obras na Rúa Carreira, a ver se o damos buscar unha solución xa ligada á propia rúa. Vale, informes de liquidación da empresa de recadación? Requeriron de informes, dixo a tesorera, e non sei se os mandaron ou... Vale. O tema do uso da estación para a intermodalidade para dar servizos, avanzouse algo? Sí, aí xa fixo o proxecto, vai a 7.000 euros, me parece que é, 7.000 e pico, o que é o condicionamento que, bueno, pintar a taquilla, preparala, etc. Vale. Si queren, poden consultalo arriba. Con Sergio, perfecto. O Centro de Saúde xa se aclarou da asignatura do convenio, se quedou claro que non. E despois o proxecto da auga, o problema da auga en Paciños, que dixo que aí iban traer dende abaixo, non? Sí, é que aí, vamos a ver, é a mellor solución. Ali sabe cal é a problemática que a coñece. Hai dúas traídas comunais, hai... Entonces, bueno, hai xente que está aburrida de non ter auga no verao, sobre todo matrimonios novos con rapaces, e prefieren que vaya da traída. Habería que poñer unha estación de bombeo na Bubela, que é o pobo que está encima de Modelos, e leválo arriba. Vale, as que máis ou menos xa se falou delas, xa non llas vou facer para abreviar, xa non acabamos máis. O da escombreira da parcelación Maneiro, dignos que sigue ali, tomen algunha medida. Despois, a resposta que lle deu a Sofía polo da web municipal é bastante inaudita. Sigue levando a Melbourne, non hai portada. Pagouse xa unha empresa de Ourense 15.000 euros por facer esa web fai uns meses. Non pode ser que ahora nos diga que pouco menos que o tipo escapou e que non hai que agarrarse eso. Pagouse fai 2 meses, pero entregou o traballo do ano anterior. Non, pero bueno, cando se anunciou e cando vostedes a venderon, que a venderon como fan con todo, os titulares e tal, non fai tanto, e nunca funcionou. Son 15.000 euros que se lle pagaron. Eu daquela, creo que lle dixen, aquí no Carballiño había xente que lla facía por bastante menos, e seguramente con mantemento garantizado durante máis tempo. En calquera caso, mírenno ben, porque somos un concello turístico e temos unha web que bueno. Vale, isto xa preguntou Sofía. A información do asilo, como vexo que están por aí representantes da asociación, xa lle dirán. O tema do solar que hai ao cargo do instituto tamén, só unha puntualización nesto. O pleno pasado foi o 9 de marzo e eu preguntelle se se resolvera o expediente de reclamación patrimonial e dixéranos que sí. Ahora vemos que se resolveu, pero o 29 de marzo. O sea, cando nos dixo que estaba resolto, ainda non estaba resolto. Non, resolveras un primeiro, non? Sí, por eso, pero non, están aquí. Había 2, creo, según me dixo. No, de reclamación patrimonial, home, estaba interesado que pode explicar, pero eu creo que o 9 de marzo, polo que vin nos decretos busca aí arriba e abaixo, non había nada resolto e resolverono rexeitando o 29. Temos pedido unha serie de documentación que nos falta, que lle pasarei un listado á secretaria no día de mañá ou no fin de semana, sobre a última subvención do Plan Integrado de Emprego, cal é o estado do expediente, sobre a sentencia da estación de lavado de Ourense, e sobre a situación da indemnización do tanatorio. Alcalde, porque hoxe vostede, cando se falaba do remanente, dixo que reservaba 500.000 euros para a indemnización. Eu saín a chamar ao interventor e dixome que non é verdad. Pois eso me dixo. Home, o interventor, eu chamou a atención porque non me daban os números. Eu puxeme a ver o remanente que decía aquí que quedaba e o que se gastou. Non, eu xa falei con ele ahora. Fale vostede, que a confusión, en todo caso, se é unha confusión, ten a vostede, non eu. Eu chamei a fonte, dixen, oye, podesme confirmar isto? Dime, home, esa era a miña intención, pero non se pudo facer. Entonces, claro, é que vir a un pleno e decir algo así. Estamos falando de €500.000 que vostede solta alegremente que queda aí en caixa, non é certo.
Ben, as outras están todas repetidas, entonces voulle facer 4 novas que saen dos decretos e rematamos. Bueno, unha demanda, comento yo a Rosa, que nesto sei que das que se implica. Danme queixas das fosas sépticas de Lama e de Pol, de Piteira, que a de Pol, sobre todo, que estaba baixo onde era o comunal de Pol, reborda, foi a ver e reborda, está salindo por fora. Vale, pois tendo en conta esa... E Lama, neste caso a min dixeronme desde Pol e Lama e Funarberia, efectivamente. Vale. Pois para que os teñades en conta. Alcalde, cando tuveron unha xunta de goberno local o 29 de marzo? Porque me pregunta unha persoa que está pendente dunha licencia de obras, non tuveron ninguna despois desa, non? Non hubo outra despois do 29, vale, para decirle. 29 de marzo, non, foi a última. De acordo, creo que non me queda nada. Bueno, falamos 100 veces das invitación a 3 empresas para invitar a 3 empresas para a obra esta que comentaba Sofía de detrás do conservatorio. Volveron a invitar a unha empresa de Ourense, a unha empresa de Maceda e a unha empresa de Toén. Eu sigo me preguntando se é que de verdade non hai capacidade nesta que xa non era tan urxente como a outra para intentar invitar a empresas do Carballiño, porque vostede invita as que quere. Non é como un procedemento aberto que se pode presentar calquera. Vostede decide a que 3 empresas invitar. Nunca se invita a constructoras. Non hai moitas, Home, non hai moitas, pero, alcalde, aunque só haxa unha, eu non me podo creer. A última vez era por cuestión de persoal. Resulta que os de Cea e os de Vilamarín tiñan persoal e os do Carballiño non. E agora, pois, habrá que intentalo. Eu chamame moito a atención. E xa, para rematar, hoxe dixos aquí que se fala con todos os colectivos, que se atende a ricos e pobres. O tema do forno de Mouriz, a min, quedoume, para que o pense, falámoslo no próximo pleno, porque di vostede, que non podía facelo o Concello directamente do forno de Mouriz. O Concello actuou no forno de Mouriz. E o último arranxo que se fixo o Concello con traballadores da brigada. O último arranxo que se fixo non fai tanto, sabe vostede que é vostede que manda a brigada a un sitio a outro. Entonces, non entendo. Entonces, para que me explique no próximo pleno con calma. Un decreto da Rúa Saleta, e a última pregunta que fago, a penúltima que teño outra, ao final o da Saleta, a empresa di que foi culpa do Concello, que non lle notificou en tempo e forma a adxudicación. Dio o decreto, vostedes aceptaron. Notificou o Sergio de boa maneira. O decreto que vostede asina non di eso. Aceptámoslo por votalos de adiante e sacarlo canto antes. Se é así, entonces sí. Pero xa lle digo, porque vamos a ver, a empresa votou na Diputación, votou no Concello do Carballiño e bastantes máis. Eso non sei, eu digo o que di aquí, por eso eu pregunto ao alcalde. Dio un decreto que asinou vostede, eu non estou inventando nada, por eso eu pregunto. Por último, asinouse últimamente un contrato con algunha empresa de comunicación para xestionar a comunicación do Concello? Sí. Sí? Por que neste momento? Con que criterio? Por que neste momento, preciso? Bueno, porque estábamos moi mal nese tema, no tema da comunicación, evidentemente. Xa fai tempo. Sí, bueno, pero por aforrar cartos contratamos ahora. Vale, pois non teño máis preguntas. Gracias.